Si, sí, bons eh, O día 30 eh, As dúas da tarde eh, Sen que os grupos municipais Coñeceramos o contido desa orde do día eh, O goberno local decidiu eh, Facer unha xunta de goberno Extraordinario ausente Entre outros motivos Había unha xunta ordinaria de sete puntos E se incorpora unha xunta extraordinaria Pois de, de, de máis de dez puntos Entre eles, hai un punto que é o recoñecemento urxente das inversións da coalha relacionadas non coa prórroga anunciada agora no período entre o ano 20 e o 25, senón todas as inversións que quedaban pendentes da prórroga que xa fora acordada entre o ano 15 e o 20. É decir, a última hora, cunha improvisación manifesta, eh, se dan conta que para xustificar unha ampliación eh, urxente da concesión do saneamento de agua Vigo hai que pechar a concesión actual. E se empezan a improvisar unha serie de inversións, moitas delas non anunciadas no seu día. Eh, no ano 10, cando se nos propuso eh, eh, pois unha ampliación a todos os vigueses e as viguesas de máis de cinco anos da cual qualia, dicindo que non era o momento de abrir o debate sobre o cambio tarifario e ne, que era moi importante ou máis importante que as tarifas eran, era a cuestión, a cuestión da, das inversións. E naquela altura se presenta un plan de inversión de máis de 25 millóns de euros. Entre eles, eh, o máis importante era a compra dos terrenos para facer a nova depuradora, que lle correspondería ao Concello de Vigo, e o Concello de Vigo, a través da fórmula das inversións da cualia, non tiña que acometer eses gastos, se pon en riba da mesa unha serie de inversións, e A pesar de que os grupos municipais, nomeadamente a María de Vigo, cando chegou no ano 15, sempre pediu un informe desas de inversións que se poñan en riba da mesa como inversións eh, necesarias, eh, ahora nos enteramos que non as tiñan nin rematadas e se presenta e se improvisa toda unha serie de inversións á última hora, nos últimos días do ano, para pechar o capítulo da primeira gran ampliación da Qualia entre, entre o ano 15 E o, o ano 20 Non só so con iso, senón que eh, Se nos anuncia Eso sí, uns días anteriores Se nos anuncia que a ampliación da Qualia É importantísima E é absolutamente ineludible Ademais de todas as excusas da COVID Que para Bel Caballero el sirven absolutamente para todo Pois que, claro, que hai máis de 40 millóns de euros De inversións que compromete a Qualia A cambio deses cinco novos anos De ampliación concesional A, pre, a primeira pregunta que nos surde a, a María de Vigo é eh? primeiro saber se si esas, eses 40 millóns de euros de inversións anunciadas van contra ese fondo de 100 millóns de euros de inversión que era o que justificaba o cambio tarifario para justificar que pasábamos dunha cuota fixo de 7,6 euros a casi 20, a casi, perdón, a casi 30. Se decía que claro que había 100 millóns de euros de inversións absolutamente urgentes e que se justificaba o cambio tarifario que pasáramos dunha cuota fixa tan baixa a unha cuota fixa tan elevada nos costes fixos da factura. 100 millóns de euros que agora van contra tamén 40 millóns de euros de inversións da cual e a pregunta tamén é Si eran tan urgentes esos 100 millones de euros, esperemos que esos cuarenta millones de euros que se anuncian de inversiones de acuerdo estén dentro de esos 100. Porque si no, podríamos entender que se nos está sobrecargando de inversión una concesión y que no se está priorizando las inversiones que tenían que ver realmente con mantenimiento efectivo de la red. Esta cuestión, que no es menor, es la que queremos que respondan. Pero que además hay una cuestión grave. que nos estivemos esperando a que se iniciara este ano a coñecer uh, o contido do expediente que tivemos a cesoose, que ten que ver co trámite administrativo do cambio tarifario. Deixa de ser unha ordenanza ou abastecemento ao suministro de agua, pasa a ser un servicio público de, de prestación obrigatoria e unha diversa serie de colectivos e asociacións presentaron ao, ao sistema tarifario que se nos presentou eh, no pleno que os grupos municipais da oposición votamos en contra, se nos presenta o expediente e a ese expediente, unha vez que se aproba no pleno, se presentaron alegacións por parte de colectivos. A día 31 nin se lle respondeu nin se fixo unha comisión de pleno nin se levou o pleno a aprobación definitiva do sistema tarifario. Por tanto nos sobreentendemos que non hai nova tarifa para o ano 21, que seguimos co mesmo sistema anterior, cunha ampliación da a cinco anos. E esa cuestión é a que ten que resolver, e é unha cuestión tamén que creemos que os medios se deberían preguntar, que é absolutamente riguroso e que queda como sistema de funcionamento do abastecemento e da auga en Vigo para o ano 21. Ampliación da cualia invalida o cambio tarifario, reiniciamos o proceso, das 200 millóns de euros que figuraban nas inversións do, nos investimentos do cambio tarifario os 40 que ahora se anuncian como investimento da cualia restan esa escén porque se si eses son os mesmos investimentos teremos que reducir o coste fixo do sistema tarifario é unha chapuza monumental é un insulto á inteligencia dos vigueses É unha maneira de entender unha concesión municipal como un reparto de prebendas e uso electoralista cando interesa. Seguramente vamos a ver páxinas en medios de comunicación con logotipo de Aqualia, veremos grandes campañas, non sabemos si volverán os dinosetos pagados con recursos eh, tarifarios e con recursos económicos da concesión, pero este é unha chapuza que encima son incapaces de xestionar dunha maneira efectiva. Por que no último día do ano, é cando se recoñecen as, os investimentos da Qualia despois de cinco anos pedindo explicación sobre que estaba a facer a Qualia cor 25 millóns de euros que anunciou da ampliación de, da concesión isto é unha, un despropósito é unha demostración de que María de Vigo non se equivocaba nada no que estábamos falando eh, de como se empregan as concesións ou vivimos con Vitrasa ou vivimos agora non será a última, haberá, haberá outras sorpresas con, con respecto a concesións no Concello de Vigo e corresponderá ao Concello dar explicación se non lle quere dar os grupos municipais por esa, ese xeito de entender a democracia como unha causa cativa, é unha causa que se esconde nun caixón, polo menos que xa explique aos vigueses e as viguesas que estarán encantados de escoitar as explicaciónes que non vos